Sanó vai vos dicir unhas palabras. Hola, bos días. Moitísimas gracias por a vosa asistencia. Antes de nada, quería agradecer a Asociación Piñeira, a todos os que forman parte, por organizar esta andaina, por facelo tamén, por as ganas e a ilusión de querer axudarnos. Moitísimas gracias tamén ao Concello e todos os colaboradores que o fan posible, e, por suposto, a todos os asistentes, pois, por o Rubón, e por a tener de poderse a camiñar e axudar a asociación. Somos unha asociación de pais e nais de nenos que pasaron pola enfermidade do cancro e que decidimos juntarnos para poder chegar a todas as partes onde non chega a administración. Vivimos entre todos unha situación bastante dura e somos os máis conscientes de onde fai falta a axuda entre todas as familias. Contamos con un equipo de psicólogos, traballadores sociais, educadores, monitores do ocio tempo libre, para intentar chegar a todas as pequenas parcelas onde as familias necesitan que estemos ao seu lado. A maiores diso, temos A maiores diso temos convenios de colaboración cos hospitais nos que estamos directamente traballando dentro de incluso as propias habitacións para facer que todo sea máis doado. Non quero enredar moito máis, que aquí sale ir a andar, e moitísimas gracias por a vosa colaboración. Benvenidos, volvensas, e xente que chega dos outros concellos da zona, gracias por estar aquí, isto todo é gracias a vos. Empezando, dándos as gracias ao Concello de Boiro por permitirnos facer a andaina no día de hoxe, a Sanó por cuidarse a colaborar con nós, e como non, as empresas patrocinadoras deste evento, como son Frutas y Flores Reijosa, Mínimo Eventos, Grupo JJ Chipolino Restauración, Pan Comido, Nova Alimentación e Carnicería Mochoaga. Eles, pequenas aportacións de xente de forma individual, fixaron que este evento sea posible. Pedir perdón antes de empezar, porque a verdade que o noso objetivo era ter no día de hoxe 500 inscritos, ou cando era aproximado esa cifra, e a verdade que superámoslo con creces. Temos un total de 753 inscritos, por eso que pido un aplauso, un grito para todos nós. Pois eso, cando fixamos o pedido das camionetas, levábamos solamente 80 inscritos, e fixamos o pedido de 500 para poder pasar, perdonade toda a xente que quedaste de xenelas, pero o importante é facer esta andaina e colaborar con a Sanó. Ao fin e ao cabo, como vai decir aquí, ojalá que non nos toca ningún, pero se nos toca, por lo menos, saber a que nos podemos dirigir. Gracias tamén a todos os voluntarios que nos axudan para que isto sea posible. Ao fin e ao cabo, Peñas Boiro, estamos formados por un grupo de solamente 13 personas e facemos moitos eventos a lo largo do ano. Se sabedes que o noso punto fuerte son os eventos tipo festejos, pero a verdade é que tíamos moitas ganas de facer un evento solidario e este ano vamos a facer dous. Debemos facer un no mes de novembro, pero iso se formaremos máis adiante. Gracias unha vez máis por existir a esta primeira andaina solidaria Piñeira. Disfrutar da andaina e, sobre todo, disfrutar da compañía. Vale, unha vez máis, gracias, un aplauso a todos, para todos nós. Gracias. Bien, David, ese aplauso para David. Bueno, como pasamos, estamos en... Muchas gracias a todos los días, a todos y a todas. Nada, muy brevemente, porque tenéis ganas de salir a andar. Como pena que nos va a acompañar, porque ganas, pero tenéis compromisos hoy por la mañana, entonces no puedo estar en todos los sitios. Acabo de decir el presidente de la asociación, agradecer a la asociación piñista de Peñas Boiro, porque con esta organización, de que non son quen de facer organizacións culturais e festivas, sino tamén aportar para algo tan importante, para unha cosa importante como é o cancro infantil. A Sanó, que é o representante, dentro dos días estaremos organizando tamén
un partido solidario para favorecer todo recaudado tamén para a mesma asociación, porque entendemos que o cancro infantil, para a lacra que temos aí, pero cada día, gracias á axuda de todos e de todas vos, pois estáse mirando a calidad de vida deses nenos e desas nenas, non? Así que, hoxe amosase unha vez máis de que o pobo de Boiro, cando se move, somos imparables, superouse con creces a previsión de inscripcións en casi 300 personas, o sea que moitísimas gracias de novo a todos e a todas que teñades a Copa Andaina, un bo domingo, feliz día e viva Boiro. Gracias. Desde arriba, que dice, no me non hai campari aí aos coches, para os tíos. No, podemos pararlos, pero o mellor que veñan eles que sea oficial. Pois xa sacudimos un pouquinho máis para... Como se fora desprevenida. Pero eu...
Un poco más de ideología. Qué guapo.